Que, de feito, ainda se dicía que na aldea, pois, ainda comían, que ainda había unhas berzas, ainda fora na leira do veciño. Porque nas cidades, non sei se comían mellor, pero comían unha cantidad que os satisfacía. Criaban un porco, unhas galiñas, e eso, vían unhas berzas, botaban o touciño unto, xa facían agua. Claro, eu digo que na aldea, que dicimos que na aldea, os paduanos da aldea, que eran eso cando empezou a evolución, pero na aldea, xente da ciudad que viña, procuraba levar unhas berzas ou algo, e iso quitou moita fame. Xente de outros sitios, había de aí de Rus, que temos aí ao lado, que viñan vender nas treixas con unha besta, ou, bueno, coas alforxas con treixas, e nas vendían, cambiábanas por unhas poucas patatas, ou por un pouco millo, ou por algo. Pero había casas de 12 personas que tiñan que fazer de comer, mañá, noite, espollar outro, e ahora onde topas 12 personas, e os de resto. Temos que sentarnos un lugar todos e ir por unha casa. Sí, pero antes eso facía. E tiña moito máis de ter. Claro. Iban a echar, chegaban a fora, deitábanse no arroz, ali contaban o conto, como vían as paletinhas, e o arroz que era nele, e iba. E agora, ao mellor levaban algo de beber, unha auga, un café, o que for. Estaban a nada, como vían co eito arriba, que as leiras eran largas, outra vez, e digo, eu daquela non entendía, vamos, pero o traballo que había, o que traballaban, arados de ferro, todo, e digo, cabe, agora estamos todos estresados. Pero mellor as 6 da mañá empezaban a traballar, As 6 da mañá empezaban a traballar. Sí. Cando iban ao Toxo a Campero, que baixaban os carros de Toxo ás 10 da mañá. Tamén botaban as vacas fora que moscaban, pero agora non moscan. Vamos, non. Ás 8 da mañá xa estaban as vacas arregladas, xa estaba todo, porque había que ir despois a misa e había que ir andando hasta San Paio. Agora falas de ir hasta San Paio andando, mi madre querida. Os nenos non poden ir andando hasta San Roque, porque madre mía, na nosa casa xa non dicías que non iras a misa, non se che ocurría. Que tamén era unha forma de ir ver a xente, porque Era unha forma de ir, había moita máis salida, así. Agora, sobre todo agora que pasou a pandemia, dixo, oi, a ver se é domingo para ir á misa, que polo menos ves a alguén, ves dúas ou tres persoas. É verdad, sí, porque poucas máis. Marchei con 40 anos, aburrida de isto, que na miña vida pensei, diñeu, que con tal, o país que non ten que lle dar de comer aos seus fillos é moi pobre, pensaba. Pero despois fun para aló, dixen, que equivocada está, o país dun é o país dun, e nada máis. Ainda que te traten ben noutro, pero dixen, bendito sea Dios que te acollen e que te tratan ben. Ademais é unha experiencia máis da vida, que tratas con xente de todo o mundo. E gustoume a experiencia, foi a experiencia mellor que tuve na vida. Eu 8 anos traballei nunha fábrica de soldadora. E despois 4 anos estuve nunha asilo de ancianos. É dicir, eu cando xunto aquí para facer unhas tellas unha casa, me vou. É con esa ilusión. É moitas veces, como ditrine, polos rapaces, que os meus nenos quedaron aquí, non? É a alegría que nos tiñanos cando chegaban eles, os taxistas, e nos dicían cousas que pasaban aquí e eso. Levaban de todo, Pimientos de padrón, pimientos tamén. No tempo dos gregos. Despois había outra cousa, que ao mellor despois tamén xa a xente aquí legal non era moita. Entón, bueno, xa ten que salir todo. Vamos falar todo. Vamos falar todo. A ver. No medio das rabitas iba a carne, iba a chorar. O Xefa foi unha das primeiras que puxo unha tienda na aldea, e despois repartía piensos, traballo de... Ah, sí? Sí, andaba ca furgoneta repartindo... Ela foi costureira. Sí, eu ao principio montei unha tienda e puxo a coser. Pero despois a xente, antes nas aldeas non había nada de nada. Claro, No, despois fui ampliando, comprando cousas de mercería, medias, todo, ao final... Tiñas de todo. Claro, ao final tiñas de todo. Tiñas de todo. Eu, por exemplo, a mí gustábame
seré un dependiente. No 80. Donde tuvo que pasar, pois secretarios dun concello normalmente nese tempo eran homes. Eran homes. Contanos aí a túa Está mal historia. visto que fora unha muller a caer aquí. Porque lle ibas quitar o posto a un home e eso era imperdonable. Eso estaba moi mal visto. Pero agora son todas mulleres. Agora son maioritariamente mulleres. Agora mandamos. Agora Sí, é logo. froitos, meijas as silveiras, froitos as miñas leiras, non se di? Cauga bendita, a folla de laurel e de oliva espetábala na liga. Aí segunda parte, despois o da borralla limpiaban a lareira que había antes, levaban un toxo, queimábano aí, e recollían a borralla, peneirábana e botábana en auga para lavar ali a criatura. Se aparecían pelos, porque eso despois o que lavaban o neno, que o deixaban todo ciscado, secábano con roupa, con a toalla limpia, despois poñíanlle roupa limpia, e apretaban toda esa cinza, e se salían pelos, era que tiña sombra dun animal, e se salía sangre, que dis que salía, que era sombra dunha muller. Tomás curramos De Semana Santa botábanse 9 follas de laureiro e 9 de oliva. E despois así como lavaban a criatura en cambio, tiñan que tirarle auga a un de los camiños. Exacto. Sí. Nun cruce, Sí. por lo menos que tuvera tres carreteras. E dicía mamá, niña, se ves que vas cas vacas ou ves que vas así, ou co saco de milla a cabeza muera o muiño e se sala fora fulana e che di ai Luliña, e así. Mira, que non te olvides, Luliña, non te olvides de dicir que nos desees a nós, vai para ti, amén. Sí que contaban que se xuntaban así, que bailaban, e cantaban e tocaban a Só a pandeira. mí disfraces que máis me gustaban os que se vestían ca xente de maior, que roupa de maiores meses. Eso era... Un traxe un neno con traxe dun abuelo, Sí, bueno, metían un eso feixe era de palla aquí no lombo, Eso viñan de era ma- unha preciosidade. e despois viñan polas portas e tocabanse para que lle deras algo. Sí. E aí atabanlle cazolas, E tocaban. e atabanche os ollos, dabanche 4 voltas e ti tiñas que romper a cazola que levara Pois algo. aló un jalo, levaban Eu do un jalo, jalo, acordo meu cando era máis nena. o jalo, respetaban un pau no fondo e das voltas, e pois ti andabas pola fin, que vira pa aquí, vira pa E ali. xuntábase... E pois o que tocara o pau, o jalo. Na miña casa, a festa que máis tal era iremos a unha festa de campo, de ir merendar, e ao mellor iba casi todo o pueblo a esa festa, ali a San Salvador, aí aos remedios de aí de San Salvador, era que nos tiñamos como a 5 ou 6 kilómetros que estará de nós, e 5 ou 6 kilómetros andando cos cestiños aqueles que había na cabeza. E que levaban? As cestas. Levábamos tortilla, polo, miña nai fritía polo, chulas, claro que se cada non había un mantel ou eso, pero para ir de merenda había un mantel, ou unha colcha destas da cama que había finas, que non eran como a De seda. as tiraban ali no campo, porque agora levase barbacoa, mesas, sillas, pero non. Daquela era suelo, se chovía, pedíaselle ali aos veciños de eso que dicían aquí outro día, señoras, un cabanote, deixaban un cabanote. Non me le do agarrado, non me le do agarrado, que o perigo o cura, que era moito pecado. Toda manta por riba de ti, por riba de ti, por riba de ti, e dalle daqui, e dalle daqui. Agora toca a tía, vai.